A mellor gastronomía e os mellores produtos do mar volverán darse a man no Concello de Poio. A Festa do Mar de Combarro cumpre a súa 17ª edición cun obxectivo en mente: conseguir o distintivo de Festa de Interese Turístico de Galicia. Eu creo que a Festa do Mar ten unha singularidade importante desde a primeira, que é o dos encontros de embarcacións tradicionais, e aparte que é unha festa que reúne moitísimas cousas. Reúne gastronomía, reúne música, reúne folclore, reúne patrimonio histórico, reúne moito. Ten unha singularidade. Esta edición celebrarase entre o mércores 23 e o domingo 27 de agosto. Durante estes días, Combarro será o centro de actividades, cun programa no que destaca o concerto de David Civera o día da inauguración na Praza da Chousa. O 24 será a quenda do Festifolk, que o 25 dará paso a unha das citas máis agardadas, o Festival Armadiña Rock cos Herdeiros da Cruz. Hai concertos durante todo o día, prácticamente, desde a 1 da tarde ata que remata o festival hasta as 4 da mañán aproximadamente. Hai concertos prácticamente constantes. O tempo do camping estará na zona de Riboa seca, como o ano pasado. O ano pasado de verdade que nos desbordou tanto a eles como a nós, porque non esperábamos tantas tendas e tanta xente acampada. Hai que recordar que hubo máis de 1000 tendas. O orzamento será semellante ao de anos anteriores, 200.000 euros. Este ano os stands gastronómicos saíron a concurso público, aínda que o Concello resérvase 2 que servirán ameixas e mexillóns da ría. O propósito deste concellal, e que ahora mismo que se pode facer, e que me comprometo a facelo, é nos seguintes 15 días, como moito da Festa do Mar, de poñer na página web do Concello os gastos que tuvo e os ingresos que tivo a Festa do Mar. Tamén se repetirá a concentración de embarcacións tradicionais, a que asistirán preto de 30 barcos.